Novo accidente nas piscinas naturais do río Pedras. Os bombeiros dos parques de Boiro e Ribeira tiveron que desplazarse na tarde de onte ata a zona para asistir a unha persoa que resultou ferida tras unha caída. Ata o lugar foi mobilizado tamén o helicóptero do Pesca 1, xa que a muller atopábase nunha zona de difícil acceso para o seu rescate a pé. Debido a como estaba o camiño de acceso por onde tivemos que acceder e para poder rescatala e evacuala da zona, pois tivemos que solicitar a colaboración do Pesca 1 para poder evacuala hacia o hospital. E nada, en principio era dolor na perna e nada máis. Por desgraza, este tipo de sucesos son bastante habituais durante o verán, xa que á zona acoden numerosos visitantes atraídos pola beleza do entorno natural. Sí, no río Pedras é bastante habitual, creo que afortunadamente este ano pois no verán é a primeira que tivemos no verán, esperemos que non haya máis. Hai bastantes carteles indicando como se debe ir, o que se debe facer o que non se debe facer sobre todo, e bueno, esperamos que non teñamos moitas máis intervencións nesa zona, porque se te digo, o camiño de acceso para os medios de emerxencia está complicado. Ademais dos bombeiros e os equipos de emerxencias sanitarias do 061, tamén colaboraron no rescate Garda Civil e Policía Local e Protección Civil da Pobra.